O naufraxio do Santa Isabel é a meirande traxedia marítima civil ocorrida en Galicia en todo o século XX. A embarcación foi a pique preto da illa de Sálvora en 1921. Faleceron máis de 200 persoas. Os superviventes foron rescatados polas 4 heroínas de Sálvora. A historia desta catástrofe chega agora a Cambados nunha exposición que recompila preto de 200 imaxes e diversos obxetos. Están recogidas 186 fotografías. Es de 186 fotografías. Yo creo que sabemos en estos momentos, después del magnífico trabajo que realizó hace 25 años José Manuel Fernández Pazos, hoy en la actualidad yo creo que debemos de saber casi un 70 o un 80%. A mostra xa pasou por lugares como Marín ou Portonovo, en ambos casos cunha moi boa acollida por parte do público. Tiene la grandeza de haber arrastrado a 20.000 visitas en Portonovo. 20.000 visitas en una exposición no es una cosa normal, no acontece todos los días. Es la exposición más visitada del Museo Manuel Torres de Marín en toda su historia y poco a poco va engrandeciéndose con lentitud. A exposición abrirá as súas portas no Salón José Peña o vindeiro martes, máis alá desa mostra hai programadas tamén diferentes actividades paralelas, todas elas centradas na traxedia do Santa Isabel. Entre esas propostas, mesas redondas, entre as que salienta unha na que vai participar a directora do filme que narra a historia das heroínas de Sálvora. Será o vindeiro 4 de outubro. O venres día 4 ás 8 teremos unha mesa redonda coa directora da película El Santa Isabel, Paula Cons, que, bueno, se vai desplazar a Cambados para ver a exposición e tamén para falarnos do que foi esa rodaxe da película. O ciclo de charlas comezará xa mañá da man de Xosé María Fernández Pazos, autor do libro Memoria dun naufraxio.